Entón, no ano 1963, a Real Academia Galega decidiu conmemorar este día para a cultura galega, debido a que facía 100 anos que se publicara un libro que, segundo a crítica, supuxo o renacemento da literatura galega. Este libro, como sabedes, foi o Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, que se publicara en 1863. Ben, entón, por que se escolle esta data, 17 de maio? Pois isto é debido que Rosalía de Castro, na convocatoria que lle fai a Fernán Caballero nese libro, sabedes que é a escritora de La Gaviota, que é moito mellor sempre o que leches, non? Pois aparece esta data, 17 de maio de 1863, non? Entón, pasados 100 anos, no ano 1963, a Real Academia o institue como Día das Letras Galegas. Entón, despois acordou que máis adiante, todos os anos, se celebrase este día, non? Adicándolle cada ano pois, a un autor diferente. Así, sucesivamente, o ano posterior, no ano 1964, adicouselle a Castelao, despois no 65 a Pondal, logo no 66 a Añón, no 67 a Curros, etc. non? Ata chegar ao 1992, que se lle adica pois, Fermín Bouzán Bello. Ben, entón, con este motivo, a Academia reedita sempre algún libro do autor e tamén algunhas escolmas de súas obras. Logo pronto, outras institucións, outras editoriais, como a editorial Galaxia, pois tamén se vai a sumar a esta conmemoración e empezan a publicar pois, os libros dos autores homenaxeados a partir da dedicación que se lle fai a Valladares no 1970, pois a Cátedra de Galego da Universidade Compostelana, pois tamén faise pois unha homenaxe a esta figura tamén pois empeza a facer estudios que collo tamén escolmas de traballos que ten ese autor. E logo, pouco a pouco, pois este día das letras galegas foi sendo asumido por unha maior parte da poboación e pronto as agrupacións culturais pois empezaron a vela como unha reivindicación da cultura galega. Entón, empezaron a celebrarse, pois, como hoxe, un exemplo é a tradición cultural, como é a de hoxe, como a de veres, pois empezan a facer actos propios. Entón, fan conferencias, pois, presentación de libros, recitais, etc. E logo tamén se suman os centros docentes como as escolas, que tamén se celebra algo, e tamén os medios de comunicación social, como son os periódicos, a radio, a televisión. Tamén, polo mesmo motivo, hai certames literarios empezaron certames literarios que en algún caso pois acadaron bastante renome e continuidade, non? Como foi, por exemplo, o concurso de contos infantís instituído por el Facho en 1968 e logo un certamen de teatro galego instituído pola agrupación Agrente de Ribadavia, non? Un ourense. E tamén a convocatoria de ensaios que cada ano pois fai a Universidade Compostelana. E nada máis sobre as galegas, eu quixera dicir unha cousa, que este día non se debe tomar como día que se lle abre as portas, non, a lingua e a cultura galega, non? Que teñen que ser todos os días do ano que se lle abran as portas en este día. Que non se como un
nese momento tamén están moito culminante do agrarismo galego, desde as primeiras asociacións agraristas como Acción Gallego, por que se llama, que pedían a abolición dos foros galegos e que a terra pasara a más dos campesinos. Tamén aparece en 1916 a primeira Irmandade da Fala galega, que despois falaremos un pouco máis dela. E despois temos a data de 1939, porque é a data en que se acaba a Guerra Civil e comeza outra guerra importante, que é a Segunda Guerra Mundial. Entón, todo este período que abarca entre 1914 e 1939 vai estar protagonizado pola presencia de unha ideoloxía nacionalista, pero que vai superar aínda máis a ideoloxía galeguista que apareceu no século XIX co provincialismo e o regionalismo, que incluso estivo apoiado por intelectuais como foi Murguía, sabedes que é o marido de Rosalía de Castro, Pablo Caudal, Curros, etc. Entón, nese momento, no século XIX, é cando empezan a ver a Galicia como un país diferenciado, con unha cultura diferenciada, que necesitaba de unha política que o defendese, non? Entón, no século XX, xa estamos neste período do 14 ao 39, non? Hai unhas novas orientacións que parten dunha obra de Antón Vilar Ponte que se publica na Coruña en 1916. Esta obra se titula Nacionalismo Gallego, na que o autor chama a conciencia de todos os galegos como tales, non? Entón, ese mesmo ano, no ano 1917, fase unha reunión na Coruña e dai sale a primeira Irmandade de Amigos da Fala, que van a ter como primeiro objetivo pois a defensa, a exaltación e a defensa, a fomentación da lingua galega, do idioma galego. Entón, esta primeira iniciativa serviu como exemplo a outras cidades galegas e pronto seguiron pois outras institucións semellantes, outras irmandades por toda a xeografía galega e mesmo apareceron en Cuba e en Argentina, estas irmandades da fala da lingua. Entón, non se quedaron só neste primeiro objetivo que era a defensa da lingua, non? Viron que había necesidade de un marco máis amplo en contemplase a defensa dos intereses de Galicia e, polo tanto, pois, a recuperación tanto económica como política e como social. Neste momento vai ser a primeira vez que aparece declarar expresamente o nacionalismo como tal, non? Se desenvolve plenamente o concepto de nacionalismo de Galicia como nacionalismo. Para isto, Galicia como nación, claro. Para isto tiveron que converser pois dos factores moi significantes. Por unha parte, estaban as argumentacións teóricas de Vicente Risco sobre o nacionalismo e, por outra parte, estaba o manifesto que saiu da Asamblea Nacional celebrada en Lugo en 1918, en a que saíran, entre outras cousas, por unha autonomía plena para Galicia no camiño de federarse con todos os povos libres da Península Ibérica, incluído Portugal, unha especie de federación con todos os países libres, incluído
de Monforte, póñense a debate esas dúas posturas, ao final sai vencida a postura de Vicente Risco, do sector ourensano. Entón, dende aí empeza unha etapa culturalista de todo ese sector, non? Entón, co entusiasmo dunha serie de xente que xa era madura por aquel entonces, non? Como podía ser Vicente Risco, Otero Pedrallo, Cuevillas, que máis tarde tamén vai colaborar Castelao e outros autores máis. Entón, eles que pretendían era que se centrara na súa actividade en aportar argumentacións teóricas para o nacionalismo galego. Entón, este grupo denominouse despois o Grupo Nós, non? Todos os seus escritos empezaron a publicarse nunha serie de coleccións como a de colección Céltiga, que era de Ferrol, a colección Lar e despois tamén a revista Nós, que será moi importante, non, para a cultura galega. Ben, pois aparte de todos estes escritores que eran un pouco maduros por aquel entonces, aparece unha serie de xente que nacera ao redor de 1900 e que era xente que estaba facendo cursos universitarios en Santiago, non? Entón, con motivo de facer unha visita á Casa de Ortoño, que é a casa de Rosalía de Castro, non? A Casa de Ortoño, pois deciden constituir en 1933 o Seminario de Estudios Galegos. Entre eses fundadores, precisamente, está esta figura que está aí, a figura de Fermín Montabrei, non? Que é o autor a que se dedica ao seu Día das Letras Galegas. Tamén estaba, por exemplo, Figueira Valverde, Anilio Iglesias, Junqueiro tamén, non? E cal eran os objetivos, entonces, deste seminario de estudios galegos? Pois tiña como objetivos a formación de investigadores e que se empezara a facer estudios científicos que ata agora non había en galego sobre diversos campos, como podía ser a prehistoria, a historia, a etnografía, o estudio da arte, da literatura como creación, ciencias naturais, non, etcétera, etcétera. Entón, xa temos aí enseguido un pouco a figura de Fernando Zabrino no Seminario de Estudios Galegos, que se constituíu no ano 1923. E, por outra parte, temos tamén, desde o punto de vista cultural, un movimento cultural moi importante a nivel europeo que nace, sobre todo, despois da Primeira Guerra Mundial e que se chama os movimentos vanguardistas, non? E que van ser uns movimentos que queren romper con toda a tradición e con toda a arte que se estaba facendo ata ese momento. Que se vai materializar, pois, tanto na pintura como na literatura, na música, na escultura, etc. Ben, entón, os autores galegos non estiveron alleos a este tipo de corrente, incluso vían que con estas avangardas lle daban un senso, un sentido novo, que podían dar unha forma diferente á literatura galega que se estaba facendo desde entón. Pero despois viron que non era posible, que na cultura galega non se podía romper coa tradición anterior, porque en realidade eles estaban nunha época de reafirmación e tiñan que reafirmarse cos seus clásicos, que os seus clásicos eran Rosalía de Castro, era Fondal, era Curros, e non os podían esquecer. Entón, o que fixeron foi confluir a tradición coas novas vanguardas. Entón, van sair unhas vanguardas que son específicas galegas. Estas vanguardas van ser pois o ultraísmo, o creacionismo en galego e o neotrovadorismo, que vai ser unha recopilación de como se formaban as poesías na época medieval. Neotrovadorismo ven de trovador, que eran os que facían as poesías na época medieval, e neo, que é novo, corrente nova. E adaptalas ao léxico novo, ou unha forma de facer poesía nova. Entón, é unha confluencia entre a tradición e as novas corrientes.
trovadorismo, o iniciador vai ser Fermín Bouza Brei tamén, que coa súa publicación en 1933 da súa obra Naos en Lleida. A esta corrente neotrovadoresca tamén van a escribir, por exemplo, Cucano, que vai ser un bon representante desta corrente neotrovadoresca. É un pouco paralela, por exemplo, na literatura española, o que foi o neopopularismo que encabezou Lorca e Alberti, non? Pois vai a ser un pouco así paralelo, literatura española, pero non son na literatura galega. Pero entón, isto sería un pouco o que foi o contexto histórico-cultural, non? Entón, Fermín Bouza Brei era un daqueles xoves, non? Que estaban estudiando en Santiago, que decidiron formar o Seminario de Estudios Galegos para formarse como investigadores e facer estudios científicos galegos, non? Dende Galicia, sempre, no idioma galego, que son máis importantes. E despois, tamén, como cultivador dentro da literatura, non? Pois unha vanguarda que é especificamente galega, como foi o neotrovadorismo. Entón, metido xa un pouco no contexto histórico-cultural, imos ver agora un pouco o perfil biográfico, non? Eu teño que dicir antes de empezar que eu estuve mirando un montón de libros, é un autor que está moi pouco estudiado, non? E tuve que coller datos de aquí e de alá e facer un pouco, reorganizarme un pouco, non? A ver o que fixen, a ver se nos dou un pouco a idea do que foi a súa vida, non? Se queredes, despois podedes ver o vídeo, que está un pouco máis estudiado. Entón, decir que Bouza Brei naceu en Ponteareas en 1901 e vai morrer en 1973 en Santiago de Compostela. Mentras estudiaba Dereito, como sabes, como se nos dicen antes, fundou xunto con outros estudiantes o Seminario de Estudios Galegos, non? Esta institución propugnaba o estudio e espallamento da cultura galega e tamén a formación de investigadores nos diversos campos científicos, ciencias naturais, geografía, como nos dicen antes, non? Historia, arqueoloxía, arte, filoloxía, filosofía, etc. Entón, rematada a carreira de Dereito, Bouza Brei empeza a estudiar as oposicións de xudicaturas. Esas oposicións, gañas no ano 1929. E vai destinado, para un pobo de Barcelona, pero antes de acabar o ano, ven como xuíz para a Estrada, non? E se empeza, nese momento, a ser reconhecido en toda Galicia como un gran labor intelectual. Entón, entre o ano 1929 e no ano 1935, que o apoxeu do grupo Nós, non? Colabora activamente na revista Nós, onde publicará un cento de traballos ben da súa autoría ou ben de traballos feitos con outras persoas, non? En colaboración. E tamén publica no Seminario de Estudios Galegos, do que era fundador. E logo, pois, o mesmo seminario é o que se publica na Osenlleira, como dixen antes, en 1933, non? Que era unha corrente neotrovadoresca, que era unha vanguarda especificamente galega. E o seu primeiro libro de poemas. En canto a súa ideoloxía e posicionamento político, proxétase no seu achegamento ao Partido Galeguista, que foi fundado en 1931. E aínda que non terá ningún tipo de protagonismo político, ao menos público, pois estaba chegado a toda esta intelectual que estaba ao redor do Partido Galeguista como Castelao, pero el fixo máis ben unha labor cultural e non política. Ainda que despois, como veremos, tivo algúns problemas cando veu a Guerra Civil. Entón, nese mesmo ano, no ano 33, casa con Don Emilio Álvarez Álvarez, que a coñecera no ano 31, ele estaba facendo estudios de farmacia en Santiago. Entón, no 36, cando está a Guerra Civil, está como xuíz en a Estrada. El vai intentar
facer todo o posible para que non haxe derramentos de sangue, como o xuíz podía facer algo, pero o ano seguinte xa o cesan do seu cargo, no 37 xa o cesan do seu cargo e non volve ata o ano 1939, a estrada, como xuíz de primeira instancia. Todos estes conflictos van supoñer unha resistencia na súa saúde, que a partir de agora vai estar bastante mal de saúde. Logo, en 1940, reingresa na Real Academia Galega, sabedes que foi constituída en 1905, principios do século, e segue traballando e publicando sobre temas de arqueoloxía, etnografía, e sempre sigue traballando en todos estes temas. E tamén participa na fundación do Instituto Padre Sarmiento, Estudos Galegos. Logo, no 52, ten que deixar a súa carreira judicial, de xuíz, que tuvo unha serie de problemas. Entre eles, como mesmo el sinalou, que foi bastante importante, foi que nunha viaxe que fixo a Argentina, nunha conferencia, fixo un carácter de contido nacionalista, por ese motivo, por ese motivo tuvo bastantes problemas, Además, a partir de aí residirá en Santiago, xa non está na estrada, porque como está de xuíz, pasentar en Santiago, porque a muller tiene unha farmacia. Segue traballando igual na investigación, dicendo arquivos e estudios sobre distintas materias. Logo, en 1955, publica o seu segundo libro de poemas, que vai ser Seitura, e vai ser publicado en Portugal, e ten unha peculiaridade este libro, que está escrito en grafía portuguesa. El decía que a súa pretensión era de servir de Galicia nun campo novo, era achegarnos a aqueles países en que tamén se falaban a nosa lingua, un pouco distanciada por todo o tempo, que era Portugal e Brasil. E logo, xa desde 1952, empezan a ter contacto cos novos escritores que aparecían, que interesaba o seu traballo de toda unha vida, e isto emociona moitísimo e ainda lle dá máis forzas para seguir traballando. E traballa intensamente, sobre todo na sección, unha nova xeración que neste momento incluso algún membro desta canción nova tiña colaborara co cantante Xoan Rubia, que eso sí que coñecedes, non? O de Xoan Rubia, pois Fermín Bouzabreivos vai participar na escolla e nos arranxos de moitas primeiras cancións de Xoan Rubia. Incluso escribe a letra dunha canción que se chama O Canta en Frío, non sei se a coñecedes. Eu non a coñezo, non sei se vos coñecedes esa canción. Ben, a relación co grupo desta xente de xente nova, as súas viaxes, as xuntanzas culturais, festivas, todo iso, o recoñecemento e consideración que se teñen a él como unha xente que sempre estivo traballando pola cultura galega, distintos xeitos e tal, pois lle une máis os xazos a Bouza e neste tempo mantén unha importante actividade dentro e fora de Galicia, conferencias, estudios, traballos de campo, etc. E que logo foron publicados en distintas revistas. Logo, no 69, prodúcense 2 episodios que van ser de moita controversia para él, e que chegan a afectar moito na saúde, porque no 69 ten unha operación cirúrxica en Madrid, el que era diabético, pois entonces vais a agravar moitísimo máis a súa saúde. E por outra parte, recibe o aviso da desafiuzamento da súa casa da rúa do Vilar de Santiago, e isto tamén o vai a afectar bastante. Na casa onde vivía en Santiago, pois un aviso de que se tiña que marchar de lá. Ben, entón, no 71, uns amigos ofrecenle unha homenaxe que cando cumple 70 anos, En ese mesmo ano, realiza unha viaxe a Roma, que era unha das viaxes que ele quería facer
día antes de morrer, na que se morreu, non sei. E logo no 72 sufriu unha trombose que era bastante fastidiado de saúde e pois a morte, pero a morte no 11 de xuño de 1973 cando morre en Santiago, non? E logo ano seguinte o patronato de Rosalía de Castro pois outorga a título póstumo, claro, que se morrera, pois o Pedrón de Ouro, non? Bueno, ata aquí nada máis, é que non hai moitísimo estudiado da súa biografía e da súa obra, non? Pero eu quixen dar así un pouco a visión de como xurdeu a súa figura, non? Dentro daquele contexto sociopolítico e cultural que había naquela entonces, antes da Guerra Civil, claro, a Guerra Civil fundouse todo, non? Pero, bueno, que ele seguiu traballando, colaborando coa xente nova que estaba interesada. E, bueno, pois eu creo que é unha figura pois bastante relevante para a cultura galega, non tanto como outros, pero non se pode dicir que hai mellores e peores, senón que hai persoas que contribuíron dunha forma diferente, pero que bueno, que encheu moitísimas páxinas para a cultura galega. Ademais, nun campo en que ata agora non se daba, que eran os campos de historia, prehistoria, etnografía, e sempre estudiados pois dende Galicia, non? Por xente galega, que é o máis importante. Ata aquí nada máis, se vos queredes saber algo máis, sobre este galega. Un recordo desta data que pode na parede. Tedes que perdoar que non teñamos amplificación, pero podemos prometer e prometemos que a